A ampliación desa carretera levámola tratado desde o inicio da legislatura, como é sabido, parece unha serpiente de verano que aparece periódicamente e todo o mundo está de acordo en que debe ser un acceso que se debe mellorar e nós, no que, gracias neste caso á Consellería, demos a vista de que non se daban outros pasos, nos demos o primeiro paso no noso territorio. O noso paso neste territorio é este. Por iso decía que esperemos que sea o primeiro de varios pasos que se dan. Sabemos que o Concello de Ourense o ten público que na modificación de crédito, unha modificación de crédito das que aprobou, vai destinadas a mellorar a Rúa Canle ata o auditorio, co cual se actuará na parte máis complicada e que se executa esa obra, evidentemente melloraremos muchísimo a conexión. Que vai a facilitar, polo tanto, a mobilidade e que vai a permitir que este polígono siga tendo mellores servizos e, polo tanto, mellores prestacións para o conxunto de empresas, desas máis de 100 empresas e 2.000 empregados que diariamente desenvolven a súa actividade neste polígono. Eu creo que Pereiro de Aguiar e o polígono empresarial é un bo exemplo de como acometer o reto demográfico e de como acometer, en definitiva, que os concellos do interior e cos concellos do rural realmente teñan un elemento de dinamización económica, de xeración de emprego que é, sen lugar a dúbidas, a vía pola que temos que seguir traballando para darlle ese maior dinamismo e esa maior actividade.